El Sillón del Barbero es uno de los lugares más privilegiados de una ciudad y desde los de Shape de Sailor os traemos el monográfico histórico más emocionante en el que podemos embarcarnos, ya que Vigo esconde una historia apasionante y este es uno de esos episodios que no debemos olvidar, no vaya a ser que se repita. Nuestro historiador de cabecera, Bruno Álvarez, nos llevará a través de las décadas y acontecimientos históricos que quizás quedaron debajo de esa alfombra de las vergüenzas y de la que no somos muy conscientes actualmente, ya que ¿qué relación tenía Vigo con los nazis? ¿Lucieron esvásticas en nuestra ciudad? ¿Fuimos aliados o luchamos contra ellos? Abrocharos los cinturones, poneros los cascos de combate que comienza la guerra que Vigo esconde. Volumen 5, parte 2. Bueno, Bruno. ¿Qué tal? Levo todo un mes esperando este momento. A ver si solucionamos aquí esta película de unha vez, eh? Nunca me habías dejado así. Xa, bueno, alguna vez en que sea a primeira. Entón, claro, como non me puedo ir a mi casa sin la historia completa. Xa vin algún comentario por aí tamén de xente que tamén pedía queremos máis, non sei que. Gracias, fantástico recibir ese tipo de comentarios, pero é que claro, senón hai que ter a xente no. enganchada, non? Isto como funciona? HBO, sabes? O sea, Claro. pero claro, non é semana a semana, é mes a mes. Claro. Entón, pero bueno, a sorte é que só é 2 partes, vale? O sea, agora sí, ¿no? Sí, neste sea, caso sí. Podería dar pa moito máis, pero sei. xa intentei aí a ver se hoxe non queda moi longo tamén, Efectivamente, pero no, que quede longo non me preocupa. Vale, A historia é que quede rematada e que non me vaya vai quedar. Non me vaya a mi casa que me la, ay, Dios. Rematado vai quedar. Que va a ser Si el mes que que viene? quede longo non te preocupa, entonces eu xa me relajo, respiro profundamente e xa só lo disfruto. Totalmente. Para recapitular, se me traba a lengua, a primeira parte foi adicada aos U-Boot, os submarinos nazis, Sí. que, bueno, pues, tivemos aquí a fabricación de algún deles. Sí, foi como unha introducción Unha a isto. introducción Realmente a isto. foi unha excusa para chegar a hoxe. Exacto. No? Inda que esa excusa creo que tiña bastante chicha, era bastante Totalmente, foi interesante. moi interesante. E hoxe entendo que levas a estos U-Boot relacionados directamente coa nosa cidade, Hoxe ¿no? vamos a estar en Vigo, sí ou sí, Perfecto. dende segundo cero ata segundo, sabe Dios cal. Perfecto. Pero sí. Pues eso, efectivamente, tivemos a primeira parte, que era, bueno, un pouco como Alemanha se saltaba Todo. como todo, ¿no? Todo, como se le saltaba todo naquela época, era moi de saltar. Sí. E como o deseño dese proto U-Boat en realidad era un deseño nacido en España, como quen estaba metido por aí no medio, etcétera, ¿no? E tamén falamos, ou tamén dixen que íbamos a facer, pois eso, de máis a menos, ¿no? Sí. É dicir, dese nivel grande, que si Versalles, que si Alemanha, despois España, Galicia, ¿no? Que falamos tamén das batallas que houve aí, sí. pese cos avións pelexando, disparando por riba de Galicia, e agora xa vimos directamente a Vigo. Volvemos pa casiña, Sí. e vamos a ver que todo eso que falamos en que desembocou aquí. Ay, Dios, qué nervios. Vale. Antes de nada, Sí. tamén recordar que estamos en novembro e que decembro será o último volumen deste monográfico Pois de sí. Vigo, o sea A non ser que po ano se descubran a movida que flipas e facemos un especial, ou facemos sí. outro. Pero en principio o monográfico que estaba plantexado dende primeiros de ano, este o penúltimo, a segunda parte do penúltimo volume, e o mes que ven, que é decembro, e ademais hemos escollido o último sábado de decembro para rematar contigo. Ui, que presión. Qué bonito. É bonito, pero que presión tamén. Sí, Empezo, acabo... o 2025 comezou contigo e remata contigo tamén, de Pois alguna sí. maneira. A mí non creo no destino, nin son moi pragmático, pero é bonito. A É bonito. simetría me fascina. Entonces isto a nivel simbólico moi É simétrico. moi exacto. Entonces, sí.
aquel que este escoitando isto, pois que sepa que hai pois todos os volúmenes do 2025, quizáis está escoitando isto e ata está xa subido o último e o sexto. Pois pode ser, Porque é pero demasiado bueno. podcast. Claro, e o guai é que sempre nos vai descubrindo xente. Estará aí Pero eso para queda sempre aí para tamén, sempre. claro, é moi bonito. Entón está guai. E de feito, gústame a sensación de estar colaborando ti máis eu cun relato que quedará aí para sempre, para que no futuro o escoiten. Mira, isto é que hoxe pola mañá na excavación, isto xa así moi rapidamente, pero hoxe tocou, hoxe fun a primeira persoa, Sí. non fun a única, pero neste caso concreto tocoume, fun a primeira persona que nos 4.000 anos mirou unha marca nunha pedra feita por outra persona daquela época. Entonces eso, Ai, que bonito. cando pasa eso, topas unha cerámica ou algún obxecto así, sempre, non sempre porque estás ao final Traballando, estás sí. traballando e non Sí. sempre estás corroi bonito, pero si te pilla no momento e ainda tes A a mente e a lucidez lucidez aí. para pensar nese plan, hoxe fun consciente, porque digo, aquí esta rocha vamos a comprobar se ten algo tal. E limpando de repente, pum, apareceume. Entonces foi como, e aí sí que tiven a lucidez, e quedouse meso, decir, pero sempre compartes ás veces, se va unha rocha Sí. moi grande, imagínate ou tal, somos varios. Pero neste caso só estaba Estabas eu. ti. Entonces era como, boom, para min. Entonces claro, é un pouco como, alguén decidiu gravar o seu, vamos a chamarlle podcast lítico, no? Significa, porque non teño ni idea de que carallo quería dicir, pero alguén o deixou aí, e 4.000 anos despois, cheguei eu a miralo, no? Wow. Entonces agora estamos deixando eso, que seguro, dentro de sí. 4.000 anos, seguro, se Seguro. isto está, non sei, Hola, queridos. nun museo, que tal, nun museo, ou sabe Dios onde, Bueno. non sei, Sí, que alguén o atope. que alguén o tope e de repente diga, diga, "Ala". como eran hai 4.000 anos, Tal cual. sabes? Pero Confórmame dentro de 20, fíjate. Tamén, Pero... si o sea, dentro de 3 meses xa me vale, pero Ostras. pero claro, o sea, non teño nin imaginación para que será un mundo tan pa de antes, pero bueno. Sí. Entonces nada, despois desta flipada grande que me acabo de largar, Encántame. pois se queres empezamos. Dalle. Sí. Sí. Vamos a falar dos submarinos en Vigo, dos submarinos nazis, obviamente, deixando tamén dito, ahora aí sí que non me vou meter, pero que tamén houve submarinos italianos e demais, vale? Ao final Vigo É un porto. era como España era país amigo, Sí. dos peores que había, dos peores países que había para ser amigo, dos malotes da Europa da época, e por aquí pasaban todos. Entón, neste caso vimos falar solamente dos alemáns, dos nazis, vale? Que son os que máis chicha poden dar. É que o monográfico vai de nazis en Vigo. Ao Básicamente, sí, o sea, realmente todo o que teña que ver ca Segunda Guerra Mundial, pero que ao final os nazis son como, final. ¿no? Sí. Claro, que pasa aquí? Eu creo que ainda dicía outro día que me preguntaban que eu creo que o normal é que a xente saiba cousas da relación que tivo Vigo, pois neste caso cos submarinos, pero que realmente non sabe o detalle concreto, xa, non tanto o detalle, senón a verdade dos feitos, non? Sí. En plan, moito rumor ou o que se dixo de, sí, porque Vigo foi unha base de submarinos, tal, non sei que, non? Pero realmente foi unha base ou non foi unha base? Realmente foi un refuxo, houbo algo, non houbo, que pasa aquí, non? Entonces, o que imos intentar hoxe, como intentamos sempre realmente, é deixar un pouquiño claro este tema. Obviamente nos podemos equivocar, me podo equivocar, pero Sempre. a historia é unha ciencia viva, así que non pasa nada, sempre estamos aí para mentre sea de buen rollo. Efectivamente, no si alguien tiene el poder de desacreditarte, que ¿sabes? Por que te diga, favor, pero con digo, respeto, claro, en plan a caña mediante ou unha Sí. cosa así, unha birra ou algo así, sabes? Bruno, te equivocas, porque Te yo equivocas, tengo... pero direito nun bar, Exacto. quedamos ás 5 e ali falamos sin E fallo. comprobas. E claro, si non, que me diga de que tema, que así levo libros ou algo me preparo antes, Claro, sabes? claro. Pero sí. Entón, nada, imos coa cuestión. A Dispara. primeira cousa ou pregunta que se hai que facer é se cadra máis importante, que hai de certo en que Vigo fora, precisamente, a unha base de submarinos alemáns durante a Segunda Guerra Mundial, vale? Resposta, polo menos a miña resposta, pois hai no todo de certo e a vez nada. Esto Como bo galego que son. É o gato de Schrödinger. Sí, o submarino de Schrödinger. Entón, basicamente empezamos xa polo Vale. titular, non? Sí. Vigo non foi unha base de submarinos, vale? Que é unha cousa que temos moi metida na cabeza. Queda dito. Principalmente porque non podía ser España un país neutral. Vale. Sabemos que o da neutralidade en España Depende de de- Franco tal, dependía era un pouco daquela maneira, porque
Había momentos que era neutral, despois cambiou a non beligerante, que realmente era estar metido na contenda, pero sen pegar tiros. Sí. Despois volveu a cambiar a neutral. Ao final, dependendo como lle fora a guerra a Hitler, interesáballe máis un lado que o outro, non? Entón, claro, unha cousa era esa, no? que xa era un escándalo de por sí, o rollo de andar a cambiar eso ou tal, e outra cousa era establecer descaradamente unha base de submarinos, digamos, a vista de todo o mundo, en plena ría, no? En pleno porto. Para empezar, porque sería un canteo para todos os espías que había dos aliados en Vigo, que non había poucos, houbera sido imposible de ocultar, algo así. Entonces eso levaría a España, a Franco, a meterse tamén en problemas a nivel internacional con Estados Unidos, con Inglaterra e demais, que realmente eran os que de alguna maneira estaban máis metendo presión. E agora, pois, cortaba o petróleo, por exemplo. Ao final España estábamos aínda prácticamente saindo da guerra daqui, e o país estaba na merda, vamos a decir. Entonces non estaba como para que lle cortaran o grifo, non? Total. Claro, entón, que foi Vigo? Vigo foi, igual que Ferrol, un refuxio secundario de submarinos, vale? Ou de emerxencia, se queremos dicirlo así, para aqueles submarinos, para aqueles sumersibles que se topaban en perigo ou que precisaban pois unha reparación ou abastecerse, cousas puntuais, cousas moi de axuda inmediata ou algo así, sí? Moi curioso, porque o nome en clave do Porto de Vigo era Bernardo, vale? Entón, así xa empezamos cas cousas que che gustan. A partir de ahora, o Porto de Vigo tamén é o Porto Bernardo, vale? Entón, se algún... Pero espera. Que poñen? Non me preguntes por qué, se non o sei. Pero espera, nome en clave para quen? Entre nazis? Para nazis, sí, os nazis. Pero os nazis en alemán falaban imos ao Porto Bernardo. Sí, supoño que sí. Bernardo. Sí, non sei, a Berja. Bernardo? Pois sí, supoño que sí. Supoño que sí, porque despois vimos falar de outros... Ou outros... Bernardo en alemán. Non o sei. Ah, claro, porque o mellor era a traducción. Pero, claro, pode ser a traducción. Pero igualmente, para non ser Bernardo. Bernardo, por favor. O sea, non sei en base a qué. Despois falaremos de outros portos que tamén teñan o seu propio nome en clave, vale. Pero supoño que si teñan que falar do Porto de Vigo en documentos para evitar que os cacharan o que sea, pois poñan Porto Bernardo, en vez de Porto de Vigo. Entón vou pensar que estaba escrito en alemán. Que penses que máis dá, además sigue sendo Bernardo, sigue que ten chiste igual. Non sei como se di Bernardo en alemán. Porque senón, se pos Bernardo en español nun documento alemán, canta moito. É de primeiro de espía. Sí, pero, bueno, pero como relacionas Bernardo con Vigo? Pues aí está o chiste. Ah, bueno, tamén, pero claro. Xa sabes que é España. Ou non, pode ser Latinoamérica. Ah, bueno, tamén. Por exemplo. Ay, ou non, ou pode ser necesito sair desta duda, despois pues, buscamos. Aí sí que hai alguén que me quere... Por favor, ayuda. Sí, non voy a poder dormir esta noche. O caso é que Bernardo é Vigo. Éramos Bernardo. Vale. Bueno, entón, claro, para evitar estas situacións de que os submarinos tiveran que vir a este tipo de portos de emerxencia, porque non era o ideal, claro. Precisamente en que España fose neutral, era un país amigo realmente, pero sabían que tampouco podían andar xogando moito con eso, precisamente por espías e demais. Entón, o que fixeron foi deseñar un tipo de buque, de barco, que os soldados nazis se chamaban vacas leiteiras, vale? Eso sí será en alemán, non sei como se di. Vale. Que basicamente eran buques gasolineira. Ah, ok, que estaban, ten sentido para repostar. Con combustible, pero tamén tiñan os seus propios repostos mecánicos e demais, obviamente o que dera cada barco, e os tiñan, digamos, estaban diseminados polo Atlántico adiante. E supoño que en contacto con os submarinos se movían, coadaban para quedar, para facer o intercambio ou as reparacións que fose, non? Claro, pese a que realmente Vigo e Ferrol eran como portos así secundarios de emerxencia, si realmente servían, ou a intención era que serviran para axudar a estes U-boats, necesitaban tamén deste tipo de material. Entonces, cada un destes dous portos, tanto Vigo como Ferrol, dispuñan das súas propias vacas leiteiras, barcos que estaban amarrados de forma permanente, fixa, na ría. E aquí en Vigo tivemos tamén. En Ferrol estaba un que se chamaba Max Albrecht, e en Vigo estaba un que se chamaba Bessel. Bessel con B e con doble S. Que este nome é moi curioso, porque Bessel con V en inglés é barco. En cambio, este era con B.
Entón, bueno, non sei se en alemán Vessel significa algo, e busquei, non me apareceu, Vale. pero bueno, queda aí a curiosidade, porque Vessel en inglés significa barco, embarcación, Sí. e aquí un barco que se alemán. chama, é como se chamas perro a un perro, ¿no? Pero bueno, Pode ser. que os hai. Os hai. Pero bueno. Gato, ven aquí. Gato, ven aquí, exactamente. Entón, claro, cando precisaban repostar o que sea, os que viñan, obviamente isto se facía pola noite, sempre, na máxima escuridade, intentando ser de tapadillo e tal, pegábanse o vésel e dende aí se pasaban as mercadorías, o combustible, todo moi civilino, todo moi pola calada, porque, inda que fose como dicen, un país amigo, Sí, claro. era oficiosamente amigo e oficialmente era neutral. E aí sabían, pero no porto e demais, que había xente sempre controlando, que si pasa, nunca sabía se pasaba unha chalana dun mariñeiro podía ser un espía ou non, Ai, Dios. sempre había esa tensión constante. É que se te pos na época é unha sensación de angoxa todo o rato, Si estabas metido na vaina, sí. O sea, Porque ao non final sabías non podes fiarte de ninguén. No, ibas a mercar o pan e o mellor, claro. Vas a darte un paseo a la playa e de repente hai un submarino. Sí, vais a saber. Sí, no, un alemán ao lado que está aí, Bernarden, bueno. Entón, claro, o Vessel en sí, pois tamén é limitado, porque ao final era un solo barco. Sí. Entonces, tamén se servía de outros mercantes alemáns que quedaran aquí recluídos cando empezara a guerra, que lle servían como almacén. Entón, realmente, ou as cousas que conseguían tamén, porque ao final a tripulación do Vessel, desta vaca leiteira, facía vida na cidade. Entonces, conseguían igualmente todo. Comida, produtos e demais, gardábana e cando tocaba pasaban ya a un submarino, vale? Curioso. Pero claro, non eran estas vacas leiteiras as únicas que axudaban os submarinos dende Vigo, precisamente. Sábese que había barcos de cabotaxe. O cabotaxe son os barcos que non marchan do país, que transportan mercadorías entre os portos dunha mesma nación. É dicir, digamos que nunca perden a costa de vista, non? Vale. Sempre funcionan solo polos portos do propio país, vale? Entón, cargábanse en Vigo algúns destes barcos, mercantes e máis, e saían cara mar aberto a se topar con submarinos para lle pasar, pois, comida, sobre todo víveres, froita, aceite, chocolate incluso, e dende logo conservas das marcas locais. Que obviamente. Éramos Alfageme e a tope. o noso gran Sí. mercado, digamos. De feito, sábese incluso que houve algún barco que foi fretado para levar víveres a La Rochelle, a Francia, que era un dos sitios onde estaba unha das grandes bases de submarinos da Francia ocupada polos nazis. Ali construíron unha base bastante tocha de submarinos e algún dos barcos que lles intentaba, ou intentou, porque algún non chegou, foi interceptado antes, que lle levaba víveres alá, pasou por Vigo a cargar. Tamén. Okay. Entón, claro, como curiosidade, realmente xa para facer check prácticamente con el, sabes quen estaba metido no entramado de empresas que aportaban víveres? A ver, sé que me voy a Sabes. sé que me voy a alegrar. A ver, é un nazi, así que non sei se tanto, pero sí, básicamente o noso nazi particular, Johannes Bernhard, Claro que que básicamente le va aparecendo en casi todos los, si non en todos. Es como nuestro Wally del volumen un poco, del pero en plan monográfico. villano, claro, pero en plan villano, en plan fillo de Mola. puta, ¿No había un villano en Wally o algo así como un enemigo? Non me lembro, non sei. No recordo. A mí se me dis Wally penso máis no dos libros, de onde está Wally, Sí, non na peli. sí, digo, dos libros, non había pensaba que como falabas un da ladrón peli. o algo así. Que Pode tenías ser. que atopar un ladrón. Es que Pode recuerdo, ser. pois esto. Non sei, pero non me abras outro melón porque dese sí que non teño ni idea. Ni idea. Pero bueno, o Johannes Bernhard que para quen este un pouco Como no. perdido, está en todos lados metido, é dicir, apareceu eso en casi todos os episodios do monográfico. Totalmente, sí. Porque era como mandamás empresarial de todas as empresas alemanas que había en toda España, él era o que máis mandaba, ¿no? Solo por repasar. Foi o responsable directo primeiro do contacto entre Franco e Hitler para que os nazis invadiran España e derrocaran a República. Era propietario e xerente tamén de varias minas de wolframio en Galicia. Check. Estivo en Hamburgo recibindo a Legión Cóndor cando esta marchou de Vigo cando acabou a guerra aquí. Check. E claro, agora aparece tamén Cos no submarinos, tema dos submarinos, por suposto. porque algunha das 350 empresas que tiñen en España, o 350 é un número real, non é un Sí, non dicir, he inventado, sí. que Johannes. xestionaba, dedicábase precisamente a víveres ou a barcos Un visionario. Un E o visionario. fulano pois estaba metido nese tamén. Queda aí o rollo. E que pasa?
se dixen antes que Vigo e Ferrol ademais non eran os únicos portos, digamos, de importancia para os submarinos en España, pero realmente só éramos 4. Ah, bueno. Quero dicir, realmente só pasaron, inda que parece que España era unha locura tal, Sí. realmente cos perigos que tiña o control dos aliados en España non podían tampouco arriscarse a que viñan no, aquí claro. como si nada, inda que realmente xa facían moitas cousas. Entón, tiñamos Vigo e Ferrol. Se che dixen que Vigo era Bernardo, Ferrol non lle topei que tivera nome en clave, ou mellor sí, pero eu non É o primo de, descubrín, Bernardo, por perdón. exemplo. E os outros portos eran o de Cádiz e o das Palmas de Gran Canaria. Ah, O de Cádiz chamabañe Gata, vale. vale? E o de Gran Canaria era Culebra. Vale, non sei tampouco se en alemán Porque el ou nuestro non. es Bernardo. Pero mira, por lo menos é Llámanos Bernardo. vaca, por lo menos Xa, bueno, vaca non sei, o pero algo. por lo menos Bernardo, eu que sei. Bernardo. Habiendo gata y habiendo culebra, Pues nosotros sabes. Bernardo. Pois sabes. Entonces, bueno, eses eran, digamos, os 4 portos españois polos que únicos, en principio, de forma... Iba a decir oficial, pero realmente non é oficial. Todo isto sábese porque os alemáns é un tópico e sinto se hai alguén que se ofende, pero ese rollo de cabeza cuadrada que teñen todo controlado Sí, e tal. todo cuadriculado. Pese a que realmente moitas destas cousas sabían que podían ser ilegais e tal, deixaban rexistros de todo. Entón realmente hai documentación alemán, Sí, nazi, máis alá do que pode haber en, por exemplo, no arquivo en Ferrol, que é o arquivo militar e demais, de todas estas cousas. Entonces aí nos queda, ¿no? Sí, Esa tal. Pero bueno, xa que estamos, realmente cantos submarinos pasaron por aquí? Tantos como para pensar, como esa idea que temos, ese rumor que se vai transmitindo de persoa en persona e tal. Bueno, segundo o investigador José Antonio Tojo Ramallo, que se basea, por exemplo, nesta documentación que digo, houve un total de só 23 U-boats que pasaron por España para se reabastecer ou para coller combustible ou comida ou que sea. 23 Só entre estos 23. 4 portos Entre que estos 4 falamos. portos. Vale. E xa. É dicir, en toda España, estes eran os 4 portos e estes foron os 23 submarinos que pasaron por aquí. E temos o dato de cantos en Vigo destes 23? Sí. Temos que 11 deses 23 pasaron por Galicia, 3 en Ferrol e os outros 9 por Vigo. Bueno, Que ni tan mal. Se o que queremos é crecernos e encher o peito de que estivemos na historia, que estivemos na historia como todo o mundo, pero Home, aí está, ¿no? 9 xa son tamén, Claro, en realidad, a ver, están guai, pero realmente son cifras moi pequenas. Sí, Quero dicir, sí. se comparamos co que podíamos esperar, ou sobre todo para poñerlo en perspectiva, sobre todo cas Azores, as Illas Azores, non é que foran as Azores, pero como as Azores son illas, as augas que as rodean, eran moito máis idóneas que realmente Galicia, porque ao final era mar aberto, Sí. eran augas que, ainda que pertencían a Portugal, o mellor, non estaban tan controladas porque era unha illa, hai moita menos control, ali sí que en pleno mar aberto non había Sí. espías que te pudieran controlar e demais, entón, bueno, por ali foron máis ou menos casi 190 submarinos os que pasaron para se reabastecer, estes barcos que te dicía, que rondaban por esas augas, íbanse movendo, de 190 a 23, pues bueno, hai Sí, bastante, claro, ¿no? claro. Pero bueno, igualmente, mira, ¿no? E realmente Vigo, se non me fallan as contas, creo que foi o dos 4 portos o que máis tivo, porque Ferrol foron 3, Vigo 9, e os outros non lembro como se dividían, pero Por aí anda. pero por aí. vamos. Sí. Entón, bueno, Pero claro, espérate, dime. se os submarinos agochábanse, ¿no? Era todo de tapadillo, como se sabía aquí que había submarinos? Refírome. A ver. O submarino ten que chegar a este barco que está aquí na nosa Sí, ría non creo que estivera pegado ao porto, ainda que, bueno, e o facían de tapadillo para que non o veran. pola noite, Pola submerxidos, Claro, pero o rumor estaba. Por que estaba o rumor? porque ao final os... A xente falaba. Sabes que falaba sobre todo? Que mira, isto non traía, pero que acabas de dar pé. Ao final, por poñer un exemplo, ¿no? A tripulación deste barco do Vessel facía vida na cidade. Ok. E ao final, como a nós, como a min, para que non se ofenda ninguén, poño medio primeiro como tal, eran uns borrachos. Ajá. Entón, claro, hai un caso documentado do segundo de a bordo do Vessel reventando o coche o vicecónsul yanqui americano por estar mamado perdido. Vale, no ano, non sei, no ano 44 ou cando foi. Entonces, claro, con cosas así, o raro, e de feito en Ferrol hai outro caso tamén dun dos tripulantes do barco que tiñan ali, o Max Albert, que estando mamado tamén,
empezou a largar de todo o que facían, de a cantos submarinos axudar. Despois non está, o sea, as cifras que daba, porque dicía que incluso se guardaran máis de casi 3.000 ropas de agua e tal. Estaba flipándose, pero realmente estaba dicindo a verdad. Ese barco estaba aí para acudir aos submarinos que necesitaran. Outra cosa é que o que dixo fora literal. Entón, claro, ao final son moitos anos aquí amarrados. Somos humanos. Ao final te cansas de ver os 20 tipos sempre todos os días, e cando vas por aí necesitas un pouco de, eu que sei, de fliparse. Sí. ¿no? Pero refíreme que ao final non é que Vigo estivera vendo submarinos emerxendo e tal. Foi máis polo que escoitaban entón do a ver, eu supoño que e realmente, por unha cousa que vou contar despois, ao final a xente é un pouco tonta. Pero era, o sea, estás nunha cidade que conecta por mar co resto do mundo, que está nun extremo do continente e que ainda por riba pertence a un país que é amigo, ainda que sea tapadillo, pero amigo. É dicir, toda a información que se movía por aquí era raro que se mantivera completamente en segredo. Outra cousa é que non fora máis alá das cabezas pensantes de certa zona ou do goberno incluso español, pero que non se enteraran certa xente, que non debía enterarse. ¿no? Entón, realmente, o sea, se nos enteramos nos de calquera chorrada do outro lado do mundo que non se iban a enterar ali. Totalmente. ¿no? Entonces, bueno. Dito isto, aquí o que temos que facer agora é diferenciar entre os submarinos que viñeron a se reabastecer e os que foron afundidos nas costas de Galicia. Porque aí o número aumenta. É dicir, afundimentos de U-boats nazis en augas de Galicia hai máis ou menos registrados uns 36. Caramba! ¿sí? Que en si lle sumamos os 11 estes, que te digo, e un máis que me vou guardar para máis tarde. Ui. Como gusta o misterio, Sí, bueno, hai que enganchar a xente, ¿no? Como é isto, o SEO, ¿no? Como é o SEO de podcast, ¿no? Non sei. Bueno, vale. Pues nada, pues en total como que nos dan uns 48 sumersibles que dun ou outro xeito tiveron algunha relación con Galicia, ¿sí? Creo que xa non está nada mala cousa, ¿no? No. Non son 190, pero, bueno, concho, pero de 23 a 48. Estamos falando de Galicia. Claro. Al final. Sí, ¿no? Claro. Ostras, que non é tan pequena, pero bueno. Entón, xa explicamos na primeira parte un pouco como funcionaba a guerra no mar, ¿no? As batallas e demais. É dicir, os submarinos non se limitaban a atacar a navíos militares, sino que tamén atacaban os mercantes que realmente levaban tropas ou mercadorías de calquera tipo entre Estados Unidos e Europa e demais, ¿no? Al final, cortar as vías de comunicación e de aprovisionamento, ¿no? Pero como eran os ataques en sí, as batallas en sí, ¿no? Bueno, pois literalmente as batallas dábanse como se os submarinos fosen mandas de lobos, manadas de lobos. É dicir, atacaban en grupo de distintos flancos. Ok. Bueno, como os velociraptores tamén. Un pouco tamén, ¿no? sí. Pois. Entón, de aí sae tamén ese rollo de chamarlles os lobos grises, ¿no? Dos submarinos alemáns na Segunda Guerra Mundial sempre se lles tratou como os lobos, as manadas de lobos e demais, ¿no? Os lobos grises. Grises, supoño que pola cor do bicho. Sí. Pero bueno. E aparte que despois os alemáns, sobre todo naquela época, o lobo era como un animal moi simbólico, sí, total. Para moitas cousas, sí. ¿no? Entón, claro, pola súa parte, os aliados o que facían para poder mover todas estas mercadorías, soldados e demais, era organizarse en convois. É dicir, convois de 40, 50, 60, 70 barcos, iban os mercantes na parte interior e os militares iban ao redor, é dicir, polos flancos, controlando que nada emerxera das profundidades para darlle polo saco, ¿no? Entón, bueno, eso, podía haberlos de distintos números. Que pasa? Os U-boats patrullaban o Atlántico en solitario e cando tiñan coñecemento de algún deses convois ou algún transporte, reuníanse varias unidades, creaban, digamos, unha manda de lobos e marchaban de caza directamente polo convoi. Vale. Sí. Entón, claro, isto pódese ver moi ben nunha peli de Tom Hanks que hai 5 anos que se chama Greyhound. Vale. Non a vi. Aquí está subtitulada como, bueno, Greyhound, Enemigos bajo el mar. Porque supoño que se non a peña, ni Dios se enteraba de que carallo era Greyhound. Isto é moi de aquí, de inventarnos bueno, os menos, títulos das pelis. Claro, pero bueno. Enemigos bajo el mar. Pois sí. A mí gustame moito esa peli, é dicir, ten unha parte un pouco propagandística que che poñen os
os nazis do submarino como se non fosen humanos, como se foran monstruos malignos, tal, en vez de peña que estaba igual de obrigada a estar ali que os yanquis ou que calquera outro. Pero si obviamos un pouquichiño esa parte, realmente vese moi guai, a parte é un ritmo frenético, porque dende que empeza non para o rollo, e vese moi ben como este rollo das mandas de lobos grises submarinos atacando os convois, como os mercantes no centro, como se movían os barcos militares, e máis, está moi chula. Entonces, se alguén quere ter ese rollo gráfico, pois Greyhound. Pois sí. Tenemos aquí recomendación cinematográfica. Exactamente. Entón, bueno, vamos a ver, vamos a ir a chicha, xa, ¿no? Porque os datos están moi ben, pero todavía non está, vamos a la chicha. A ver, ten chicha, sí, pero bueno, ahora vámonos a meterse a historias concretas, ¿no? Porque os datos xa sei que molan tamén, pero xa sei que ti a primeira e o resto da xente está desesperando aquí, pero, e que pasou? E cantos morreron? E non sei que. Bueno, entón, temos 2 submarinos afundidos do outro lado das cíes, xa para empezar. E un terceiro que, pese a que foi atacado nesa zona tamén, deulle a olla para chegar a Fisterra, pero afundiu en Fisterra. Pero foi atacado do outro lado das cíes, vale? Agora ben, cando digo do outro lado das cíes ou Fisterra, non me estou referindo literalmente a que estean aí. Dende que en Monteagudo xa ves o pecio, vale? Refírome a que son os lugares máis achegados en terra firme, os puntos oceánicos onde pasaron esas cousas. Vale, decir, está a altura das está a altura, se ves o mapa, pois está a altura, millas para dentro. O sea, hai unhas millas de diferencia, ¿no? Se temos en conta que cada milla son alrededor de 1.600 metros, es decir, un pouco, algo máis de 1 kilómetro e medio, pois para que vos fagades unha idea, é dicir, o de Fisterra, por exemplo, creo que estaba a unhas 330 millas de Fisterra, que é bastante, pero igualmente, creo que non quita o chulo destas historias, nin o épico, nin nada. Pero bueno, eso para que quede claro, que non vamos ahora a subir en verán, vamos en agosto un paseo ata o Faro, hostia, mira, o submarino. Nin hai como se dice, unha saída que podes facer tu submarinismo. Organizada para ver... Non, é que claro, vai ti saber que profundidade é aí, se se ve algo ou non. Tamén. Pero bueno, non creo. Non creo. A mí me encanta como era o que baixou a ver o Titanic. Non, mira, se é nas mesmas condicións, prefiro non velo, sabes? Explosiona aí. Sí, nada, mirad a película, chicos, non vos rayedes. Non vai a ser que reventedes vos tamén e la Piar patrocine esta inversión. Bueno, en calquera caso, estamos falando polo de Pate. Ya lo había pillado. Bueno, en calquera caso, estábamos falando dos submarinos do U-134, do U-523 e do U-506. Nada, ti reí, eu vou safando a movida. A imagen del Pate ha sido moi fuerte. É que levo moito tempo con eso na cabeza, pero a mí sempre non pretendía dar máis voltas a isto, nin traía isto preparado tampouco. Pois iso, entón. Recupero xa. Esos 3 submarinos que dixen, da igual os números, da igual. Os 2 primeiros vonos ventilar rápido porque realmente a chicha está no terceiro, pero tamén teñen historias guais os outros 2. O primeiro, o U-134, ese sí que foi destruído a moi poucas millas das cíes por un avión Wellington británico, se queredes buscar o modelo para ver como era Wellington, cando volvía o submarino das costas de Florida, en Estados Unidos. Porque os submarinos alemáns, moitos deles eran enviados a costas americanas para reventar xa os mercantes antes de que saíran de Porto, literalmente cando estaban saindo de Porto, xa que non chegaran nin sequera a formar os convois. Isto é como cando xogas al pañuelo, que te acercas al pañuelo e... Sí, que estás o sea, estrategia, por claro, es como, voy a ir súper rápido, cojo el pañuelo y me voy, ¿no? Estos van ahí pues sí, a la raíz. A la foi. Opa. Epa. Bueno. Aí queda, cosas do directo. Para que nos estea escoitando, foiseme a vir a cervexa por fora. Botei por fora. Bueno. Cosas que pasan. Cosas que pasan. Entón, este submarino viña das costas de Florida. Espera, un segundo. ¿Quieres una servilleta? Para min non. ¿No? Vale. Mellor se queres. Okay. É madeira, pero así. madeira de boa. Logo limpamos. Vale. Pois, eso, que viña das costas de Florida. Este submarino ten como a curiosidade que foi derrubou o primeiro Zeppelin da Segunda Guerra Mundial, porque tamén había Zeppelines na Segunda Guerra Mundial.
nos desembarco en Normandía, se vistes o mellor Salvar ao Soldado Ryan, por exemplo, xusto cando acaba o desembarco e xa están como a praia tomada, veredes no aire cepelins, que esos, naquel momento, bueno, naquela batalla se usaban como protección visual por se viñan avións nazis que non souberan exactamente onde estaban tal. Entón, Un estorbo para la un vista. estorbo. Neste caso eran non en toda a costa de Estados Unidos os había, pero neste caso concreto era un destacamento basicamente de vigilancia. Entón realmente estaban moi pouco equipados con armas e tal. Pero cuadrou que un deles divisou a este submarino cando estaba a piques de atacar a dos mercantes que estaban en Porto e entraron en batalla. Vale. Soltoulle as 4 cargas que había, pero o submarino era moito máis potente e mandou o Zeppelin como un globo. Entón, bueno, como que se ten esa medalla, digamos, ¿no? Entón, claro, cando viña pa cá, estaba máis ou menos pola altura eso das CIES, cachou no un avión E chao pescado. aí foi, e chao. O segundo, o 523, foi destruído por barcos ingleses, neste plan tamén do que falamos dos convois e tal, non? O submarino intentou atacar un deses convois, pero foi cazado un pelín máis lonxe das CIES que o anterior, pero tamén por esa zona máis ou menos, non? E o primeiro, bueno, o outro que nos queda, o 506, este foi atacado nas costas de Vigo por un avión norteamericano, pero quedou tan danado que prácticamente foi a deriva ata Fisterra, casi. O que pasa que ali xa non aguantou máis e afundiu. Que pasa? Que a chicha deste submarino non está tanto no ataque que levou en Vigo como na súa participación no rescate dos náufragos do Laconia. O Laconia era un barco británico que se fixo moi famoso polo Cristo que se montou no rescate dos náufragos cando o afundiron, non? Era un barco de tropas que utilizaban os ingleses, neste caso viña dende o sur de África, e ademais, non sei a razón, tamén levaba mulleres e nenos e casi 2.000 prisioneiros italianos. Caramba! Sí, o sea, unhas 3.000 persoas a bordo, máis ou menos. Foi cachado por un submarino nazi, soltoulle o petardazo, e claro, pois podemos nos imaginar as escenas, no, de casi 3.000 personas, bueno, moitos xa morreron porque os torpedos creo que impactaron onde iban os prisioneiros italianos, entón moitos xa quedaron no sitio, pero do resto da xente, vos imaginades o como pudera ser, con escenas tan de película como que había tiburóns atacando os náufragos na auga. O sea, a sangue e todo o rollo parece ser que chamou tanto a atención de tiburóns, de quenllas e tal, e empezaron a atacar a peña. O sea, había como algún... Onde foi isto aproximadamente? Na costa africana, ainda subindo para nós, digamos, na costa africana, no este. Sí. Sí, o sea, unha loucura. Claro, aquí entra un pouco ese rollo de lenda, canto de verdade, canto non. Pero bueno, hai como se di, testemunhas de xente que estivo ali que sí, claro, serán máis reales ou menos, pero en principio se di que eso está aceptado, digamos, como real, ¿no? Pero bueno, unha loucura. Entón, claro, cando dende os submarinos se decataron de que había italianos, que é dicir, eran aliados. La hemos cagado, amigos, la hemos cagado. Claro, entonces comenzaron a rescatar a todo Cristo que puideron. Pero claro, se a tripulación dun submarino son 50 persoas, e xa viven nun espazo, vamos, limitadísimo, nin de coña podían axudar a tanto Cristo como había na auga. Obviamente, ¿no? Sí. Entón, dende o submersible, pediron axuda a calquera barco que houbera pola contorna, avisándoos de que se facían cargo dos náufragos non o iban a fundir. Vale. E dende o mando da Armada Alemá, a Kriegsmarine esta, emitiuse outro aviso para que todo submarino alemán que houbera pola zona acudira o rescate a axudar tamén, ¿no? Claro, cando chegaron primeiro os submarinos, cando chegaron, o bote que atacara xa tiña rescatadas unhas 400 persoas, é dicir, tiña unhas 200 en coberta, obviamente estaba por fora da auga, 200 en coberta, e outro tanto en botes salvavidas do propio barco, pero que estaban amarrados ao submarino para que non marcharan por aí. Entón, claro, unha loucura, pero que o asunto é que estiveron 4 días así. Ai, madre. Porque claro, o submarino non podía largarse por aí a saber como estaba mal, o que sea. Entonces teñan, vamos, aguantalos aí, pero claro, eu imagino, supoñome eu, que Capeña pasando a noite a intemperie na parte de arriba dun submarino. 4 días aí. Claro, que era setembro do ano 42, pero
é o Atlántico pola noite, por moi setembro que sexa, imagino que as noites non son especialmente, ou non sei se cálidas, non son, non sei, o mellor si, Da igual, o mellor me estou son confundindo. 4 días na cubierta dun submarino e claro, o mellor claro. cunha herida ou... A saber, sí. Desto hai fotografías de nenas das casnais, con mantas en riba do submarino, bueno, dos italianos tamén e todo o rollo. Claro, das tropas británicas tamén, que os vigilados polos do submarino e todo o rollo. Entón, claro... É como que fixeron un pouco de tregua para rescatar esta xente, non? Sabes que pasa? Realmente, o que se di é que, como escoitaron berros en italiano, decatáronse que eran aliados, entón foron. Claro, unha vez estás, quitas a todo o mundo. Sí. Despois tamén hai un rollo no mar que realmente calquer náufrago que te topes te lo que salvar. E é moi típico ler crónicas de ataques de avións, por exemplo, a submarinos, que cando rebenta o submarino, si lles deu algo para sair, porque o normal era que o submarino se afundira con toda a tripulación. Pate la piedra. E nos casos que acabo de falar, algún deles, ou un dos que está en CIE, se afundiu cos 50 tripulantes dentro. O sea, unha morte, vamos... O sea, ou estopas e desapareces nun momento, ou se vas pouco a pouco e o submarino se jode e non podes subir, e ti tampouco, porque pola presión tal... Morro. Eu teño algún dos meus clientes que traballan en barcos e tal, eu sempre lles digo que a mí o barco, para ir a CIEs e cousas así, a un bueno. Pero a mí dame un medo. Decir que afondas... Sí, que afunde o barco e ti estás... eres irrescatable e o que dure o aire... E no barco mellor, joder, que podes sair, pero un submarino está sellado. Ai, non, calla. Sabes, entón, pero bueno. Sí, veña, vamos a sacarnos deste rollo. Entón, o asunto é que a vaina do rescate non acaba aí, porque o cuarto día precisamente apareceu un avión norteamericano que claro, quedou flipando que a escena, en plan de repente mirou como 3 ou 4 submarinos, porque foi un italiano, outros 2 alemáns e non sei que, o que pasou por aquí por Vigo. A que están xogando non han invitado, non? Claro, en plan, con 1000 peña en riba, todos aí como non sei, como os pingüinos para darse calor, cos botes salvavidas tamén tal, entón avisou o mando. Pero que lle dixeron dende o mando? Dispárales a todos. Ataca sin piedad. Afunde os submarinos, en plan, poucas veces vas ter 4 ou 5 submarinos xuntos, revéntaos. Entonces outra vez todo Dios a auga e os submarinos fuxindo e a xente na auga outra vez. Entonces, claro, a historia está, vedes como os nazis sempre entendemos que os nazis eran os malos, pero realmente nunha guerra hai nos máis malos, obviamente, pero aquí non se libran en Cristo, ¿no? Entón, bueno, todo se acabou máis ou menos, porque 3 horas despois empezaron a chegar varios barcos, chegaron 3 barcos, e das casi 3.000 persoas que había originalmente no Laconia, rescataron unas 1.500. Que non está mal, pero é a puñetera mitad. Se me ha roto el corazón por los de Laconia, estos. Pues sabes. Entonces esto podedes ver fotos si buscades en Google. E non lle fixeron peli a isto, porque isto é de peli. Sí, que hai unha miniserie, non sei de que ano é. Que sí, el rescate del Laconia, me parece que se chama, ou algo así. Home, ou algo así. Si buscades, seguro que hai. Ostras. Sí, é a mítica cosa que supoño que estará aí super romantizada tamén. Sí. Pero bueno, sí. Qué cruel, me parece. Xa estaban rescatadas e de repente... Sí, pero... Os tiburones. Me imagino que si depende do avión, no, pero... Sí. No, al final seguimos órdenes, capitán. Pues sí. E precisamente, seguindo órdenes... Mira, me encanta cando me das estos pés porque parece que sabes o que ven. Entón, a raíz deste incidente, na Armada Xermana alemá prohibiuse taxativamente que ningún U-Boot rescatara, auxiliara náufragos, nin os que se topara, nin os que provocaban, porque realmente toda esta peli, estamos falando de quen son os vosos malos, quen soltou o torpedo foi un submarino alemán. Sí, que aquí todas estas cousas era o que facían. Yo lo siento lo que voy a decir aquí ahora, pero en la guerra nunca hay ni buenos ni malos. Hay todo el rato gente que pierde. O sea, yo lo siento, ni buenos ni malos. Hay perdedores. Sí, é un tópico, pero yo veo a gente muriendo a manos de otra gente que no se hubieran matado de vacaciones, ¿me entiendes? No, hubieran compartido moito máis do que... Estaríamos de cervexas, brindando xuntos, jají, jajá, bueno, sí, quizás unha pelea así bueno, sí, de bar despois de borrachera, pero que me refiro, o sea, no odio as guerras. Bueno, sigue. Bueno, sí. Dale. Sigue, vamos, veña, vai. Sí, arranca. Pues veña, entón, que pasa? Estos son os que se afundieron, pero que pasa cos U-Boats que estiveron literalmente na ría de Vigo? Ajá. ¿No? Vamos ahora, xa os que estiveron aquí. Bueno,
bueno, xa dixemos que foron 9, e na que eu realmente me vou centrar nun, porque senón estaremos toda a Todo o día noite. aquí a falando. Pero realmente é o que máis chicha ten. Vale. Sí? E aparte, pois, que nos sirve como exemplo do resto, tampouco fai tal. Imos falar agora, vou falar do U-96. Que U-96. Vale. Un submersible que estivo en Vigo entre o 27 e o 28 de novembro de 1941. O sea que cando imitamos isto, Bueno, claro, sí. cando imitamos isto, haberá 84 anos e un día, porque non seguimos emitir. En principio, se vai ben, isto está escritando a partir do 29. Sí. Terá o día anterior. Entón, terá, cando imitamos, 84 anos e un día. Ai, me encanta. Dende que ese submarino estivo aquí, vale? Entón, foi un U-Boat que inspirou a que eu creo que é a película culpable desa idea que falábamos antes sobre o Vigo como gran base de submarinos, ¿no? Como gran parada de submarinos e demais. Unha peli que se chama Das Boot. Que como me suena? É submarino, directamente. Sí. É unha peli alemá do 81, no seu día foi a película máis grande que se fixo en Alemanha. Eu creo que a vir. Pode ser. Hai 3 versións, pero se é a mesma peli. Hai a de cines, a do director, despois hai xa con todo, porque en Alemanha creo que se chegou a emitir como unha miniserie, ¿no? Entonces, realmente cortaron, digamos, como se di, o opening, e puxeron todo xunto, pero claro, eso dura máis de 3 horas, 3 horas e pico. Eu creo que a vira, que é a versión que busquei eu para prepararme todo isto. Perfecto. Entón, realmente, esta é unha película que adapta a novela homónima, é dicir, o mesmo título, de Lothar Gunther Buchheim, ¿no? Que, bueno, hoxe é un filme de culto, digamos, que ese é o libro que temos aquí, entre tanta cervexa, e alemáns, nin tan mal, ¿no? Entón, pero, por que esta relación? Que ten que ver este escritor que fixo este libro con Vigo, con este submarino, con esta película e con todo, ¿no? Cales son as conexións? Bueno, resulta que o tal Lothar Gunther fora corresponsal de guerra ou propaganda neste submarino durante a travesía que trouxo a Vigo. É dicir, el formaba parte naquele momento da tripulación do submarino. Entendo. E visitou Vigo, non? O libro realmente está novelado, pero en realidade é unha crónica das experiencias que el tivo durante toda a travesía, os meses que botou. Que posiblemente hai un pouco de ficción que botar. Sempre hai, pero si ledes o libro ou vedes a peli, realmente eu creo que podemos tampouco necesitamos, quero decir, non necesitas saber como funciona o mamparo de proa ou o que sea, claro. pero vemos eso e é perfecta, esa peli é perfecta, o libro tamén, pero a peli obviamente visual e tal impacta máis. É fantástica para ver como era a vida dentro do submarino, o dura realmente que era no día a día, pero tamén cando estaban nun ataque, cando se atacaban. Xa te dicen que a mí o tema submarino dábame angoxa. O sea, pues a mí fascíname. Eu si tivera que estar meses tamén, pero a mí encantaría visitar. Entón, tanto no libro como na peli se cita esta visita do 96 a Vigo, en principio non, para se reabastecer de víveres e combustible, non? Entón, claro, aquí tendes o momento, aí vai o audio da peli. Veña. Lamento comunicarles que no vamos a La Rochelle. Hemos recibido órdenes de poner rumbo a La Spezia. Es un puerto del Mediterráneo. Antes recalaremos en Vigo, España, para aprovisionarnos de víveres y combustible. Es todo. Pero non queda aí a cousa, é dicir, neste audio vedes como o capitán informa de que van de camiño ao porto italiano de La Spezia, pero van parar en España, en Vigo, para... En Bernardo? En Bernardo, de verdad. Xa molaba que dixera Bernardo, o que pasa que o mellor non nos enterábamos. Ahora me tocará de pasar la peli. É que claro, non di Bernardo, pero sería, hostia, pero entonces non teríamos tan fácil para saber que era Vigo, Claro. No, pero bueno. Ustedes embarcarán Bernardo. Non se iba a entender moito tampouco, mellor, pero bueno. Entón, non queda aí a cousa, porque un pouco máis tarde desa escena dase outra a bordo do Vessel, da vaca leiteira esta. O que pasa que no libro, na peli non se dita o nome, no libro chámase Weser con W e unha S, que é o nome dun río alemán, non? Vale. Na peli esta escena é moi longa, realmente cambia un poquinho en relación ca do libro, non ten os mesmos detalles e tal. Pero vou vos ler un pequeno fragmento do libro que teño aquí. Me encanta. Porque a mí este sí que me parece
fantástico. Eso sí que me parece unha loucura. Vamos a ver. E aparte vou non ler, teño escrito, pero vou non ler do libro que sempre lle dá un Claro que sí. rollo. Espera. A ver, Música de leer. vale. Entre a proa dun bote salvavidas e un edificio en construcción, ao lonxe vexo as luces de Vigo. Amarelas, algunhas vermellas, brancas. Dúas cadeas luminosas escapan cara arriba. Unha rúa que nace no porto vai cara ao centro da cidade. No peirao hai un destructor ancorado, iluminado con todas as súas cubertas. Dende abaixo cheganos un círculo de luz amarelenta. A comporta por onde entran os torpedos aberta de par en par. A comporta da cociña tamén se abriu. Pequenas chispas alcanzan a verse dende a costa, outro tranvía. O seu tropeleo chega a nós, traído polo vento. Enseguida as bucinas dos coches e o bamboleo dos outros barcos. E silencio profundo. De onde sacan os torpedos? Pregunto yo ao vello. Outros submarinos os transportan ata aquí. Os que están de regreso non os usaron, e tamén lles deixan o combustible que lles sobra. Como é que isto deu resultado ata ahora? Ou somos os primeiros? Iso é, xustamente aquí, provisionaron xa 3 submarinos, e 2 deles se perderon. Onde? Exactamente non se sabe. É perfectamente posible que a esta hora este o destructor dos Tomis esperándonos aí fora. Os Tomis eran os británicos, chamabanlle Tomis, e cando dio de vello refírese ao capitán. Durante o libro chamalle vello o capitán do submarino. Entón, ¡alá! ¡Qué chulada! Isto, a ver, nesta conversa última vemos os medos propios de... Espera, antes de esto. Tranvía, as luces da cidade, a rúa que vai do porto ao centro. ¡Qué bonito! Ahora falamos de eso, porque realmente aquí vemos eses medos que te dicía, sí. E se sacamos isto rápido, de que ainda que están nun país amigo, teñen eses medos dos perigos tal... Que están os Tomis aí detrás. Claro, pero de feito a escena transcorre en medianoite, na escuridade e tal, pero aquí o que máis me flipa é o que dicía, a descripción que fai do principio. Porque realmente, mira, vendo algún documental para preparar isto sobre a rodaxe da peli, entrevistaban a algún dos tripulantes orixinais do submarino. Un deles dicía que este libro que realmente era unha exageración, ¿no? Pero é que a descripción que fai é increíblemente acertada, porque primeiro fala dun edificio en construcción no porto. E aquí vamos a identificar cosas. Isto non se queda como... ¡Ay, que me encanta, por favor! Vamos a identificar cosas... Tú sabes lo que me gusta. É que isto me parece de verdade moi bonito. Primeiro fala dun edificio en construcción no porto, que eu sospeito que era que se está referindo a un tinglao que existiu onde hoxe está a piscina, ali a carón do Club Náutico. Sí. Foi un tinglado que se construiu máis ou menos por esa época. Entonces, cádrame perfectamente. Non teño ubicado exactamente no tempo, pero sí foi por esa época. Despois, describe 2 cadeas luminosas que escapan cara arriba, é dicir, farolas. Sí. É unha rúa que nace do porto e vai cara ao centro da cidade. Está falando da rúa Carral. Carral, sí, clarísimamente. É dicir, Carral nace no peirao da Laxe e sube literalmente cara a Porta do Sol, é dicir, cara ao centro da cidade. Me encanta. Pero que ainda por riba, cando fala do destructor ancorado no peirao, estáse referindo ao destructor Navarra. É dicir, o destructor Navarra, non sei se da xente que me siga en Instagram, o último vídeo que subín, o último reel que subín, empeza precisamente cunha foto dese destructor e cun submarino que está pegado a él. Despois falaremos del. Bueno, pois ese era un buque de guerra español dos anos 20 que participou na Guerra de España tamén nos 30, que botou anos amarrado no noso porto porque se utilizaba como buque escola en relación ca ETEA, entéis? É dicir, cando esa, bueno, ETEA, para que non saiba, é a Escola de Telecomunicaciones da Armada Española e demais, que ten, bueno, ahora obviamente non, pero utilizaban este barco durante anos que estaba no porto en pleno centro, viñanse dende Teis digamos, a poñer en práctica as cousas nun barco de verdade, non? Entón, claro, ese barco botou anos aí, co cal xa nos está dicindo en que época concreta, ainda que sabemos a data concreta exacta, pero xa nos está indicando unha cousa máis, non? Sí, que non se está inventando que pasou por Vigo. Claro, porque despois tes o Coroa co do tranvía. Sí, por favor. ¿Sabes? Entón, claro, é como... cando lín isto, é como... Dios, pero isto é unha maravilla, isto é unha xoia que flipas. Entón, claro, realmente, a ver, por poder sí que puderon ser licencias narrativas, digamos. Sí. Pero coinciden tan ben, son tan exactas
que é moi difícil non tomalas como reais. No. É dicir, o Lózar aquí, o amigo, tiña unha memoria prodixiosa ou tomou, que se Tomou sabe que nota. tomou moitas notas, Claro. que tomou nota moito do rollo, Inspiroulle non? Vigo. Claro, entonces o mellor non é literalmente todo o que se di, pero hai cosas que sí, Pero e esa dentro parte de desas Vigo, cosas que sí, pois é esta descripción do... En a peli sale Vigo. Non é Vigo, pero Ah. sí sale Vigo. O sea, representa que sí, pero non Aparece é. unha costa, aparece unhas casas con luces e o submarino vai emerxendo na noite. Sí. E falan dun É o Porto dun Bernardo. mercante, si non falan de Bernardo, pero si falan de Vigo. Sí. Si, Bueno. si falan de Vigo, si baixan do submarino e suben o Vessel. Ah. O que pasa que sí que é certo que a escena que se vive dentro é como, bueno, é máis non de flipada, porque realmente é unha conversa, pero hai un banquete en Nadal, non en novembro como na Ya. realidad. Pero sí que Sí, estás vendo aí e quen saiba esta historia ves a peli e sabes que está Vigo Ah, aí. que guai. Ou para min é o mismo que tamén cando ves Hermanos de Sangre, a serie esta da Segunda Guerra Mundial de HBO. Non a vin, non a vin. Sei que digamos, vese como desembarcan en Normandía xa despois do desembarco principal, ¿no? Cando está a zona tranquila. E cando sabes que hai os españoles republicanos que liberaron París, que se baixaban sí, aí, sí. eu estaba mirando esas escenas, estaba pensando constantemente, digo, quen será? Andarán por aí, para mí andaban por aí tamén. Entón estas cousas, cando sabes un poquinho máis, enriqueces que flipas e disfrutas moitísimo máis. Claro, claro. Este tipo de produtos. Por eso digo que, ainda que non sean literalmente fiéis á realidade, pelis e todas estas cosas son moi disfrutables e a mí me parecen que están genial. Totalmente. Sobre todo porque te sirven para hacer un pouco de pedagogía se queres, ou a ti rayarte e ir comparando e se isto está mal, non sei que, non? Sí. Entón, nada, aí quedan eses detalles da nosa vila nun éxito Totalmente. literal. Entón, o do acorazado Navarra lévame directamente o submarino do que falamos, que estivo pegado a ele e do que falei eu en Instagram, ¿no? Que era o 760. Espera que te faga unha pausa. Sí. É que aprovecho. Disclaimer. Tes Instagram para porque ás veces escoitan o episodio de repente como podente atopar en historiador de cabeceira. pero hai puntos polo medio. Pero creo que igual, aparece sí, igual. ¿no? Aparece igual, O sea, vale. non creo que haya moita xente que se chame así en galego, Vale, ademais. procede. Sí. Nada, bueno, pues aí que cheiren que cosas que subo que sempre están relacionadas, que aparte levo unha enchenta de submarinos estes meses que me cagan tal. Sí. Entón, o U-760 xa contei un pouquiño, non toda a súa historia, neste último vídeo que subín a Instagram, pero foi un submarino nazi que estivo amarrado no Porto de Vigo, aquí pegado ao Navarra, durante varios anos. É dicir, estivo aí á vista durante varios anos, por eso tamén che dicía antes que realmente hai un submarino, durante 2 anos e algo hubo un submarino aí. Vale, que polo tanto- non quería saber porque non quería, o sea, que non sabía que No, porque pero non quería. entón o tema de que Vigo é nave base de submarinos, Base de submarinos, ten sentido. En parte, entre o éxito este da peli que a miraron o seu Claro. día e entre que os rumores foron contando de que aquí houve submarinos, claro, se un submarino nazi te pasa máis de 2 anos aquí, Claro. o ves todos os días A más B más C. o boca en boca, ¿no? Sí. Que pasa? Que este submarino non estaba aquí de reabastecer, é dicir, este submarino foi atacado, quedou moi mal parado Vale. e acabou aquí, ahora contaremos como, pero os países neutrais na guerra sí que teñan, digamos, a opción de axudar ou tal, é dicir, calquera buque, submarino ou barco que pidese chegara a axuda. Porto tiña solo 24 horas para poder estar aí, despois tiña que marchar. Vale. Se non, o país no que tiña permiso para requisalo, bueno, quedar con él entre comillas, pero decir, Sí. non permitir que se vaya. que marcharan se pasara un día, ¿no? Entón, isto aconteceu en setembro do 43. ¿sí? Vale. Poñémonos na costa de Boiro, de Boiro, repente. ok. ¿sí? Aí estamos con 2 barcos que están matriculados no porto vigués de Bouzas que se chamaban Nuevo Florentino Lago e Salvador Lago. Eran da mesma hermanos. xente, non? Estaban faenando ali, barcos de Bouzas, e de súpeto viron unhas bengalas no horizonte, non? Claro, pola, digamos, a lei non escrita, agora estará escrita, pero tradicional de socorrer a quen non precise no mar, inda que tistes outra cousa, cando foron ali, cando chegaron ao lugar, pois tamén, como do avión de antes, toparon unha escena surrealista. Descubriron un submarino nazi con case toda a tripulación en cuberta, pedíndose esa axuda e, por favor, que os remolcaran a Vigo. ¿Sí?
Que pasa? Resulta que cando regresaba este submarino o 760 a súa base en Francia, Sí. foi atacado por un avión británico pola zona da Coruña, ¿no? Ok. Pola costa. Claro, como dicía, queda tan tocado o submarino que o capitán decide poñer rumbo ao porto de emerxencia máis próximo que tiña, que neste caso era o de Vigo. Pero a máquina chega a un punto que non dá pa máis e acabaron pedindo axuda os primeiros que se toparon, que resultaron que eran estes dos barcos de Bouzas, ¿no? Claro, remólcanos e aparte contase que botan non sei cantas horas amarrando entre a tripulación dos barcos e do submarino e tal, non sei que, átanos, remólcanos, e unha vez chegan a Vigo, este submarino queda amarrado ao Navarra, sempre para estar controlado, ¿no? Sí, claro. E a tripulación é trasladada a unha base militar que había en Ferrol, que era a base militar da Graña. Mentre se decidía que facía Que facemos con vos, claro. aquí no submarino quedan como 4 ou 5 tripulantes para o mantemento e o resto van para lá. Finalmente, que pasou? Bueno, que a tripulación, tanto tripulación como nave, pasaron en Galicia o resto da guerra. É dicir, os tripulantes quedaron na Graña durante todo o resto que acabou a guerra. Pero presos ou retidos. Si ves as fotos non estaban Presos precisamente, non. non, estaban máis de vacacións, xogaban o tenis, Bueno. facían campeonatos. Que non os vais, en verán chicos, os quedáis disfrutaban. aquí. Claro, Bueno, pues o sea, vale, realmente, e sobre todo en comparación co resto de tropas que podían estar metidas na guerra, tiveron unha sorte que, vamos, Que o sea, alucinas. porque ves as fotos están en verán, sen camiseta, disfrutando, xogando, bebendo, en Sí, fin. sí, sí, sí. Mentres outros morrían e pasaban Ben tratados, canutas, ¿no? ben tratados. Sí. Al final non podían marchar, estaban presos, digamos, Sí, pero non como estaríamos ti máis eu. Sí. Básicamente. Non na Sí, cárcere claro. ou nun campo de Claro, concentración para ou nada, algo para así, nada. Con nada. seus cuartos, súa camiña Sí. limpa e demais. Entón, eles pasan ali o resto da tal e o submarino en Vigo, amarrado na barra constantemente. Ok. Feito hai varias fotos, algunhas subín eu e outras máis que hai por aí. O curioso de todo isto é que non sei se lembrarás do capítulo dos tranvías, que llegamos aos tranvías, que foi o principio deste ano, ademais, me parece que foi o primeiro desta nova tempada xa non, desta segunda. Non sei se lembras dun submarino que lle sacaran os motores para utilizalos para darlle enerxía aos tranvías do Valmiñor. Non lembras eso? Non recordo isto. Pois a este submarino 760, cando decidiron que a reparación levaría moito tempo, moito coste e ni de coña, sacaron os motores para evitar calquera intento de fuga e meternos na estación de Coruxo dos tranvías para dar, como eran motores diésel, para darlle enerxía eléctrica aos tranvías Toma do ya. Valmiñor con Vigo. Home, hai que aproveitar Hai que os aproveitar. recursos, Ao hombre. final non deixe ser un motor diésel Del copón. sabes, de enxeñería alemana, sabes? Entón, claro. Es como, que non te vas. Perfecto. Claro, pois xa me empezo a rapiñar aquí. Pois está. Entón, claro, é unha movida. Pois aí quedaron. O sea, durante máis de 2 anos, os vigueses e vigueses estiveron mirando un puñetero submarino nazi ali no porto. Xa molaba que puderan visitar, pero creo que non era a época perfecta para eso. No, pero o temos nalgures, así tipo museo. Si, no fondo do mar. Ao final, afondeu. Afundiron, no. Ao final da Segunda Guerra Mundial houve unha operación que se chamaba Deadlight, que basicamente consistiu en requisar absolutamente todos os submarinos nazis que había, utilizalos, bombardealos, facer prácticas de tiro, os británicos, non sei se os estadounidenses tamén, e agora non sei se creo que está fundido entre Irlanda e Gran Bretaña, o sea, Inglaterra, unha cosa así. O sea, colleron este Viñeron submarino, aquí, cando acabou aquí, viñeron remolcárono, aquí, porque non podía funcionar, porque non tiña ni motores ni nada. Viñeron un par de barcos, unha fragata militar e un remolcador ou algo así, con tripulación para levarse tamén o Vessel, o barco que a vaca leiteira esta, e o submarino ese. Pasaron por Ferrol tamén, colleron o Max Albrecht, levárono todo, para practicar. todo para practicar, realmente se veía para practicar, pero realmente era para fundir, para que desaparecera todo. Todo, que Entonces, y que os alemáns non poidan recuperar nada. Quedaron algúns, realmente quedan dos, ao menos non sei o total de submarinos nazis que puido haber, pero guiándonos polos nomes que tiñan, hai máis de 1000. Houve máis de 1000, entonces, pero realmente quedan moi poucos. Vale. Hai un, en Alemania sí que hai un que é visitable. Bueno, hai varios, creo, pero un en concreto que é visitable, podes entrar e todo, me parece fantástico. Pero este chao.
este chamo. Bueno, era por preguntar, a ver. Por si había sorte. Había sorte, o sea, pode ser que xa molaba. Oye, quitan o motor, pero a cáscara Pero, poden... claro, joder, a carcasa que quede, pode total, estar eso por non algún molesta. sitio, no. Pero bueno, claro, 84 anos despois, Sí. creo que non tiñan a idea que podemos No. ter hoxe en día. Que xa hoxe en día tampouco hai xente que a ten, pero bueno. No, bueno. Entón, nada, quede aí ese, por exemplo, que non Quedadito. veo a repostar, veo a sobrevivir, e quedou aí, non? Moi ben. Pero bueno, afundimentos e rescates entre mariñeiros e dotacións de submarinos, incluso de barcos e de avións aliados e demais, eran constantes, foron constantes. E de feito, cando a tripulación deste 760 xa levaba un tempo na graña, uníronselle outra tripulación de outro submarino, o 566, que foron rescatados nas costas de Portugal polo vapor Fina. É dicir, foron atacados por un avión inglés, o sumersible quedou po arrastre, Sí. e o vapor Fina que andaba por ali, en máis ou menos a altura de Porto, rescatónos. E deso tamén hai fotos, e ves os alemáns no vapor, que pon aí Fina e tal, non sei que, é curioso. Está simpático. É curioso. Entón, esa tripulación antes de ser mandada a Graña sí que estivo en Vigo un tempo, e des tamén hai fotos de como facían, basicamente como se foran turistas. Claro, a En que ver. hotel estaban, no meu querido Continental, hai fotos diante del, de paseo polo mercado, diante da estación de tren, etc, etc. Obvio, porque ao final Entón- pode ser soldado e estar nunha guerra, pero eres un ser humano. Pero é un ser humano. E ao final, pois, estás en Vigo, pois Vigo, mira, pois non estivera Claro. nunca, pois... A min non é por romantizalo, pero sí que me parece un historia moi romántico. Sí, o rollo. claro. Claro, podes entender nazis malos, sí, pero como sempre digo, non todos tienen Claro, pero esa ideoloxía, non? Nazis malos, primeiro que para entender a maldade nazi ten que pasar moito tempo da propia guerra para eles a nivel interno e externo entender a gravidade do que están a facer. Había xente que sabía de sobra. O que Claro. pasa que a situación, as circunstancias eran Pero as que estamos eran. falando de mandos moi Pero- altos, non de os rapaces que meten nun xente como submarino ti, a como morir. min. No, claro, e xente como a ti, como a min, veciños que mellor non Que estaban non, metidos home, ni que de non. coña. O sea, ao final hai que Claro. pensar que na guerra os que están no fronte, nas posicións máis perigosas, Sí. son os que menos se enteran de todo. Sí, claro, sí, Cumplen sí. órdenes. Sí, sí, sí. Entón, Pero claro, bueno, eses pero, chaiñas, claro, bueno, non. pues están aquí. Era como a ti, como a min. sí. Que é sempre eso, pero E bueno, hoxe non me cansei de repetir. estou disparando ás 12, e ás 12:05 din para e paro. Claro. E agora axuda, e de repente de matar, Claro. a orde cambia e agora axuda. Sí, no, pero é eso, o sea, era moi É típico moi difícil que xa isto, dixen antes, gestionar pero emocionalmente isto. no, claro, o sea, as Claro. axudas e demais é unha locura, pero o que dixía antes tamén, no, de cada veces un avión atacaba un submarino e se lle daba tempo a sair do submarino, o propio avión que os atacara lle soltaba un hinchable para, Claro, sabes? Entón, claro. realmente non se trataba de facer unha carnicería, que unha guerra é Sí. unha carnicería, pero en fin, Sí, ¿no? sí. En calquera caso, imos a Enfilando o final. final, se te parece. Xa contamos, ¿no? que como viñeron os ingleses a levar isto e tal. A partir de que acabou a guerra, comenzaron a pasar cousas que van quedar para o próximo volume. Ok, o Sí. último. Quedan aí o derradeiro. E en calquera caso, como a sempre, música. Vale. Sí? Ok. Entón, Jale non- a verdade é que o último episodio foi moi sorprendente. Pois a ver este que tal. A ver este que tal. Lo que el viento se llevó, fue como editar Mira, ese momento fue xa, qué épico, xa, qué épico. xa. Para este pensaba en facer distinto da peli de Das Boot de poñer a banda sonora, pero sinceramente a banda sonora non é Non nada é- disfrutable. Para entonces- min é horrible, a ver a quen lle guste, para min é horrible. Bueno, Entonces cada realmente uno non é tiene sus disfrutable. gustos. Pero realmente da peli tamén saquei outra canción Ah. que ten a súa propia historia. É dicir, normalmente sempre escollo cancións que poñen a parir os nazis, que van en contra, por lo que sea, Por ¿no? lo que sea. No No vayan a pensar que somos pronazis. No vaya a ser, no. Creo que queda bastante claro que no. Bueno, Levamos 2 anos deixando claros, pero bueno. En calquera caso, tanto na primeira falamos de lo que el viento se llevou, ten a súa propia historia, e hoxe traio outra que tamén ten a súa propia historia. ai, a ver. Hoxe imos escoitar unha canción que aparece de fondo nunha das escenas da peli, porque a peli realmente, bueno,
é moi realista en moitos sentidos, e un deses sentidos é a música que sona, que escoitan os propios mariñeiros do submarino, non? Vale. Porque é a mesma que o petaban na propia época, que escoitaban os soldados reais durante os anos 40, non? Entendo. En Alemanha neste caso. Hoxe imos escoitar La Paloma, que é unha habanera que realmente ten máis de 150 anos, porque foi composta curiosamente por un español que se chamaba Sebastián de Iradier Salaberry. Unha mini historia desta canción. Segundo se di, parece ser que é a canción máis versionada de toda a historia do mundo. Busquei e había un xornalista del País hai uns anos, Alex Ayala Ugarte, que dicía que en Zanzíbar era unha canción típica das bodas. En México era unha canción protesta. En Hawái chegou tamén incluso, considerábana, ou non sei se hoxe en día aínda, un ritmo tradicional. E en Rusia era unha das favoritas para os exames de conservatorio de según que instrumentos. Ai, Dios. Eu non digo que isto sexa mentira, que non ten por qué, pero que me parece unha flipada. Quero decir, se isto é real, é dicir, cada país, o sea, fíxose tan famosa, versionouse tantas veces que cada país xa a tomou como propia, porque cada país ten a súa versión. Aquí realmente pode haber moita xente que coñeza por Rosalén, porque Rosalén canta esta canción, ten unha versión desta canción. Despois se escoitades, podes buscar, porque aparte xa por versións que hai. Entón, Rosalén aquí, pero realmente para outra xente, solo dos exemplos, tamén a cantaba Nana Mouskouri e Elvis. O propio Elvis tiña unha canción desta canción, unha versión desta canción, perdón, titulada No More, é dicir, obviamente adaptada, non ca mesma letra, o mesmo título, porque en cada país, en cada idioma, facían a súa propia versión, ata o punto de eso, de que era un ritmo tradicional, ou utilizaban para saber os que. Wow. Entón, esta é a introhistoria da canción, non? Esta canción nós ímola escoitar nunha versión dunha cantante chilena chamada Rosita Serrano, que alá polas décadas dos anos 30, aparte ímola escoitar precisamente nunha grabación desa época, pola década dos 30-40 triunfou en Europa, pero sobre todo, e aquí ven a conexión, triunfou en Alemanha. Rosita chega a Berlín pola súa nai. A súa nai era xa unha reputada cantante de ópera, era moi famosa e tal, e xa triunfara tanto en Estados Unidos como en Europa, e chega no ano 37, 1937, cando ela tiña 23 anos, era unha cría. Neste intre, claro, ainda non instalara a guerra, pero realmente os nazis xa levaban uns anos no poder e xa levaban outros tantos anos facendo das súas, xa levaban varios anos con algún campo de concentración e de Dios, non? Pero realmente xa empezaba a cousa a, digamos, tomar a forma que viría despois. Pero a Rosita, que rapidamente comeza a actuar nos máis acreditados teatros e escenarios e demais, empeza a obter un éxito tremendísimo cas grabacións que facía e tal, e non parece que lle importara demasiado, a cuestión política, non? De feito, eu tomo como unha precursora de Melody cando lle preguntaron por Israel e Gaza, non? Sí. Con aquelo de eu no rollo político non me meto, non? Soy cantante, déjame cantar e déjame en paz, hombre. Claro, entonces, bueno, pues Rosita 80 anos antes, non sei cantos, pois un pouco eso, non? Hai entrevistas de Rosita xa de Mallorca que ela dicindo, eu no político, non sei que, a mí o meu era a música, os hombres guapos e el amor. Digo, me encanta, okay. Fan de Rosita. Pois sí. O sea, pues Rosita. Sí. Entón, claro, hai quen pode dicir, carai, pero que realmente era unha cría, viña do outro canto do mundo, non estaba moi ao loro do que estaba pasando ali e tal, e sí, todo iso é certo. Pero que a min cústame creer realmente que alguén que está metido na pomada toda non se cheire cousas, non vexa nada raro, non digo ao principio, pero en algún momento. Porque ao final se pasas anos dentro desa sociedade, claro, podes estar moi cega, moi omnoleada, pero é algo que non sei. Porque aquí hai un exemplo que teño que confrontar directamente co de Rosita. A ver, Rosita. Cando comeza a guerra no 39, sí, hai divas como Marlene Dietrich, que era alemá, ela mesma era alemá, que abandonan o país directamente por non estar de acordo cos nazis, é dicir, non é que a votan, ela mesma fai eso. Sí. De Dietrich sempre se dixo que puido gañar millóns porque Goebbels, o que era o ministro de propaganda, lle puxo como un cheque en blanco para facer películas propagandísticas e ela non é que dixera que non, é que automáticamente pediu a nacionalidade estadounidense. O sea, me parece unha maneira de decir que non, me parece un sopapo en todo o fuciño acojonante. Porque ainda por riba non é só eso, é que despois marchou cantar para as tropas aliadas, marchaba por Europa adiante e máis, sendo ela alemá, en plena guerra, cantándolle, o sea, amenizando as tropas que iban contra os alemáns, non? Ela sempre dixo
que ela nunca estivo en contra de Alemanha nin dos alemáns, si dos nazis. Claro. Que hai unha diferencia moi grande. Moi distinto, claro. Entón, claro, para min que unha propia alemá lle plante cara aos nazis, que non só renega deles, senón que ainda por riba vai po inimigo, como dicía ela, por decencia, non? Pois bueno, pois parece unha valentía increíble e unha contraposición, como digo, que flipas para Rosita, non? Porque, pois demostra que había peña que ou sabía ou se cheiraba cousas ou directamente entendía que esa ideoloxía ou ese rollo non era ben, digamos, non? Entonces, pois se posiciona e toma partido, non? En cambio, Rosita pois ficou en Alemanha e actuou para o réxime, tanto cantando como en pelis tamén, pois sen aparentemente maior problema. Entón, claro, sen querer caer no rollo simplista de dicir que Rosita era unha nazi, vale? No, claro. Sí que ya hai que poñer en riba o rollo de ou colaboracionista ou, alo menos, ambigua ou, dende logo, aproveitada. Porque, ao final, claro, esto... Claro, hai que poñerse na situación. É business. Ti tes 23 anos. Estás Chegas enchendo... de Chile. Chegas de Chile. Estás enchendo estadios de 75.000 persoas. Di tú que no al cheque. Claro, estánte levando, cada país que conquistaban os nazis, que invadían, levábante a actuar ali. Entonces, na que fora de forma forzada, a nada que ti fagas oídos sordos, joder, estás crecendo, que flipas en todo un continente novo en nada de tempo. E vou aquí voume poñer en favor de Rosita fan. Rosita. Claro, Team Rosita. Team Rosita. Rosita ten 23 anos, como ben dís, unha cativa. A un país como Alemanha. E de repente a transforman en Britney Spears. Sí. Coño, pois mira, os nazis eran como os pais de Britney Spears. Entón. Claro. Entón, quizás Rosita en algún momento no seu futuro descubra que ese mundo de oro, esa historia que ya han montado, tal, que non era... Ostras, espérate que hai detrás, claro, non claro. Non sei se hai despois info do final da carreira. Vamos a ver un poquinho e vamos ver que... Vale, o mellor estou Team Rosita moi pronto, pero... Non vas mal encaminada. Pero teño a sensación de escoitar eso, un coño, me están haciendo estrella de Hollywood. Aquí realmente o que necesitamos é comprensión. Sí. Non comprensión e a libre albedrío, no. Pero hai que entender o rollo e dicir, vale, eu podo entender como unha persoa nestas condicións tira millas, pero tamén é certo, e por eso traio o exemplo de Dietrich, precisamente para que veas como había outra xente que era un pelín maior Dietrich, pero vamos, que por moitos 23 anos que teñas, 20-30, tes unha conciencia do que sei. Pero ela é alemana, non é chilena. Sí. Entendo que habería unha barrera lingüística e un montón de cousas. Me refiro, é máis fácil enganar a unha nena de 23 chegada de Chile sen entender alemán e tal, e decir, yo te hago unha princesa, sí, te lleno de oro, billete. Pero chega un momento que algo tes que entender. Non lo sé. Pero bueno, en calquera caso, entendemos o que hai, non? Claro, aquí pues temos unha Rosita Serrano, como dicimos, triunfando en plena guerra e demais, ata que supostamente lle dá por coller voos nocturnos, é dicir, de tapadillo, marcharse a Suecia e empezar a cantar para nenos xudeus que estaban refugiados en Suecia. Team Rosita a tope, joder. Sé que xa sabía. Ay, Team Rosita. Pois sí, entón supostamente ela empeza a facer isto, a ir de tapadillo, ves como se iba de tapadillo e que algo sabía. Algo sabía. E estos eran nenos xudeus, pues non só de Alemanha ou mellor, de outros sitios, pues que en Suecia estaban refugiados, entonces ela iba, cantaba e volvía, ¿no? Claro, os nazis entéranse, precisamente en novembro, non pasou nada, tranquila, non vamos a acabar mal. Rosita, por favor. Precisamente en novembro tamén, pues está como todo organizado. Do ano 43 emiten unha orde de detención contra Rosita por suposta espionaxe. Aquí é cando comeza a desgraza de Rosita, ¿no? O sea, todo iba de maravilla. Como las era rosas. Britney Spears y al final no. Se acabó rapando pelo, exactamente. É a mesma referencia, ok. Entón, claro, dende ese momento Rosita comeza unha vida nómada, digamos, marcha. Durante as décadas seguintes pois vais establecendo en distintos sitios, porque pasa por Suecia, marcha para Grecia, despois a Francia, en Exipto, que casa cun millonario egipcio e tal. En Exipto eran moi cercanos ao rei de Exipto, pero dase o golpe de estado no 51-52, me parece,
como eran tan chegados, o seu marido perde todo, ela ten que marchar, o marido marcha anos despois porque non Quero podía tal. peli de Rosita. En fin. Urxe peli de Rosita. E ao final Rosita acaba volvendo a Alemania na década dos 50-60, Vale, xa xa tal, ben. pero non, aí acaba convertíndose na mítica folclórica que vai de programa en programa. Vale, Xa non- vale, O sea, como vale. que xa non atrae tanto como no seu día, Obvio. pero é como unha curiosidade, Sí. ¿no? Que van Sí, fai unha entrevistas, Marujita Díaz. claro. Ao final realmente Pues Britney joder, Spears. a tipa, ostras, a ver, a tipa realmente currou esas vainas, a tipa tocaba guitarra, cantaba. Creo que falaba 8 idiomas, que é unha loucura, porque hai entrevistas Agua. dela falando alemán, francés, e obviamente español. O sea, o talento estaba aí, ¿no? Outra cosa, ideoloxía ou o que sea, pero bueno. Hasta que finalmente volve ao seu Chile natal e morre xa no 97 de maior, ¿no? A vida de Rosita tras o nazismo, e xa con isto rematamos, pois eso, é digna de programa do corazón e aí sí que non me vou meter. De todas formas, a quen lle interese, quen quera A mí. saber, pois tes un documental en YouTube Ay, de Rosita, allá voy. que o podes ver. Nos despedimos, hasta luego, me voy a ver a Rosita. Despois paso ou falamos del, Sí. non lembro agora o título, pero se poñedes Rosita Serrano, non hai moitas, así Sí, que, no? sí, E non va a documental ser e tal. difícil. En todo caso, con isto rematamos, aí queda La Paloma, sí, que non, é bonita, ten algunha frase moi chola, non é o tipo de música que máis me pode gustar, pero é moi bonita, aparte ese sonido, ese ruido, ese gran dos anos 30, 40, esas grabacións, dalle un toque. Entón aí queda La Paloma, como mostra, primeiro, dos éxitos musicais que se escutaban, se radiaban na Alemanha da Segunda Guerra Mundial, a curiosidade dunha desas artistas que viviron un momento, e xa o punto final dos submarinos, inda que se podía comentar moitísimas cousas máis, pero creo que doble programa e non sei en canto quedará este, creo Madre que mía. chega, ¿no? Está ben, está ben. Entón, con isto, finiquitado. Dios, Vale. graciñas, Bruno, como sempre. Un placer. Estamos achegándonos ao final deste monográfico de Vigo na Segunda Guerra Mundial. Estou desexando que chegue o mes que ven para rematar o ano contigo. A ver como acaba, ¿no? Os deixamos aquí con Rosita. Sí, con Voume Rosita Serrano. a YouTube a ver a Rosita. A buscarla. E a semana que ven outro episodio, que o canal sigue, que non é só No, Bruno. no, no. Estás tomando moito protagonismo, Bueno, pues nada, pillo unhas vacacións e xa está. No, hai no, problema. no nos dejes nunca, no nos dejes Non hai nunca. fallo. Pero que recordedes que tedes todas as semanas un episodio do que digo esconde con tesouriños que ten a cidade, Pois sí. que son tesoros moi guais. Pois sí, sí. Así que así nos despedimos con esta voz tan bonita de Rosita. Ata a próxima. Chao, chao. Ahora sí, aplausos. Una linda guachiranda allá voy yo de vino atrás de ti, sí señor, y a tu ventana llegó una paloma, trátala con cariño que es mi persona. Cuéntale tus amores, bien de mi vida. Corónala de flores que es cosa mía. Ay, chinita que sí. Ay, que dame tu amor. Ay, que vente conmigo, chinita, a donde vivo yo. Ay, chinita que sí. Ay, que dame tu amor. Ay, que vente conmigo, chinita, a donde vivo yo.
cuadrilátero bien reflejado, de los auténticos han regalado, al amo mío bien dibujado, el papelito certificado, de que la guerra ha terminado, con 3 obleas se la pegó, mejor repegó, no te enseñó, los cuadriláteros bien refregados, de los auténticos han regalado, al amo mío bien dibujado, y el papelito certificado, de que la guerra terminó. Pero 3 obleas me la pegó, me la han pegado.